Sí. A este. Boas tardes. Vamos a dar comezo a esta sesión ordinaria de pleno do mes de xullo, que ten as seguintes cuestións. En primeiro lugar, dou conta dos decretos emitidos desde a última sesión plenaria, se mesmo dou conta dos acordos adoptados na Xunta de Goberno local por delegación desde a última sesión plenaria. A continuación, polo tanto, pasamos á parte resolutiva, donde temos, en primeiro lugar, a aprobación das actas das sesións anteriores. Temos dúas, a do 3 do 6 do 26 e a do 15 do 6 do 26. Algún comentario que facer? No, procedemos, por tanto, a súa votación. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Pasamos agora ao punto 2, que é o expediente 2372/2026, ditame para aprobación dos festivos de carácter local para o 2027. Señor secretario. Na Comisión Informativa Xeral, celebrada o día de hoxe, ditaminouse con 4 votos a favor do Partido Socialista e 5 abstencións, 2 do Partido Popular, 2 de Esquerda Unida e 1 do Bloque Nacionalista Galego, a aprobación dos festivos de carácter local para o vindeiro ano 2027, o 16 de xullo e o 11 de novembro. Moi ben, moitas gracias. Como acaban de escoitar, esta é a proposta de festivos locais que traemos a pleno. Non sei se hai algunha outra proposta que tratar ou que propoñer. No, polo tanto, pasamos a súa votación. Votos a favor. Abstencións. Queda aprobada por maioría. Pasamos a continuación ao punto número 3, expediente 1990/2026, ditamen da aprobación do expediente de contratación das obras de humanización e posta en valor da Rúa Luís Antonio Mestre dende a Rúa Borreiros ata a Rúa da Praza. Señor secretario. A Comisión Informativa Xeral, celebrado o día de hoxe, ditaminouse con 4 votos a favor do Partido Socialista e 5 abstencións, 2 do Partido Popular, 2 de Esquerda Unida e 1 do Bloque Nacionalista Galego, a aprobación do expediente de contratación das obras de humanización e posta en valor da Rúa Luís Antonio Mestre desde a Rúa Borreiros hasta a Rúa da Praza. Moi ben, pois como tal se comentou na comisión informativa, traemos aquí o dictamen da aprobación do expediente, decir que de aprobarse iniciaríamos o proceso de contratación da obra de reforma integral da Rúa Luís Antonio Mestre en base ao proxecto que xa coñecen e que tamén está aprobado por este pleno. En términos xerais, o que estamos a propoñer é, como digo, o procedimento de licitación da obra. Isto nos levaría 26 días de exposición públicas para recibir ofertas das diferentes empresas interesadas e, posteriormente, en base ás reunións das diferentes mesas, proposta da adxudicataria en base aos pregos técnicos e administrativos que tamén se acompañan a este expediente que traemos a pleno. Algúnha intervención? Señor Otero. Sí, boas tardes a todas e a todos. Dentro do Grupo Municipal de Esquerda Unida vámonos a abster nesta cuestión, porque realmente, síguenos xerando moitas dúbidas o tema da plataforma única, síguenos xerando moitas dúbidas a reducción dos carrís de 3,50 a 3 metros, sobre todo no tramo dende Borreiros ata o cruce conhecido como cruce da Casa do Cura, porque, lógicamente, hai moito transporte pesado que circula por esa rúa e cada vez os vehículos tamén suelen ser de maior envergadura, co cual consideramos que vai ser bastante perigoso, pero vamos a ver como se soluciona eso. E tamén, a falta de eliminación de estacionamentos sin unha alternativa para elo, eliminarse varias plazas. E tamén nos choca un pouquiño, debemos deixar todas estas constancias da nosa crítica, a eliminación do carril no cruce do conhecido como cruce do Guardia, que era o cruce do Guardia, pois elimínase ese doble carril que, digamos, desafogaba cando se coía para Alexandre Bóveda e continuábase para o Corgo. Vimos no plano que se fai unha zona verde e que se queda nun único carril, co cual creemos que é perxudicial para esa zona.
sobre todo po aglutinamento de vehículos cando hai, sobre todo na temporada estival. O que si nos gustaría era coñecer cal é a situación de facer a obra, como vimos na prensa, antes da Festa do Marisco, consideramos que é bastante grave, pois vai a ser un caos bastante grande, e cal é a alternativa para o transporte público, os autobuses, digamos, de transporte público, incluso os escolares, que circulan por esa zona, como se van a alternar durante esa situación de obra, como se vai a desviar o tráfico pesado cando se ejecute a parte de arriba, creo que sería necesario, xa debería haber saído do propio goberno, pois haber tido unha reunión cos voceiros dos grupos municipais para trasladar todas esas dúbidas que xera unha obra tan importante na que circula moitísimo tráfico por esas calles, que é unha barbaridade, co cual o desvío vai a ser bastante grave, porque nós estamos vendo ou se desvía por calles moi pequenas ou non vemos outra forma de dar solución a iso. Entón, deixamos constancia das nosas críticas a varios puntos do proxecto e así que nos gustaría, porque o mío non nos responde agora, así que nos gustaría unha reunión de voceiros onde se nos ofrezcan as alternativas o proxecto que ten o Concello para a execución da obra en sí, ou sea, as alternativas a tráfico para esa obra. Nada máis por agora. Moi ben, moitas gracias, señor Noia. Bueno, hubo unha reunión previa, creo, para este tipo de cousas. De todas formas, dentro desa reunión, nos fixemos saber a arquitecta unha ou dúas, non recordo agora mesmo, pero creo que polo menos unha hubo. Fixémoslle constar a nosa preocupación coa cruce da Avenida de Portugal, eso do cura, a insistencia en que se debería anchear eso e se debería prever fondos para anchear ese cruce, porque senón os camións sempre que veñan por aquí van a invadir o sentido contrario, se o fan agora van a facer despois. Entón, que eso estuvera previsto a hora de acometer esa obra, falando cos propietarios ou como, en fin, arranxando ese tema que ten arranxo. O ancho das vías, según a arquitecta, nós considerábamos que había que manterlo de 3,50, pero según a arquitecta non é posible porque hai uns anchos estándares que se teñen que poñer, hai que reducir o ancho, entón quedamos en que o mínimo sería 3,25, non sei se está posto no proxecto ou se non, penso que non, por iso que o proxecto é toma isto e aquí tes isto. O tema do desvío do tráfico pesado, si será acometido de tráfico pesado e público, claro, tamén os autobuses, se vai a ser acometido e de que xeito vai a ser acometido, e se despois vai a permanecer, como se falou tamén nesas reunións, de que fora de quitar un dos sentidos para o tráfico pesado. Falábase da entrada e saída por outro lugar, se falou coas empresas e coa xente que se pode ver afectada en ese tema. A ver, que vese unha rapidez por facer a obra, que a min, eu sei que a obra é moi urxente, como son outras moitas tamén, que non sei, que hai tempo que non se tocan, pero todos estes detalles importantes, os contedores do lixo, non sabemos como imos a facer, se se van a manter no mesmo sitio, se se vai a prever algún tipo de solución a poñelos tan visibles durante a rúa para baixo, en fin, hai ese tipo de cosas que non nos fan votar a favor, que co cal a nosa abstención en este punto. Gracias. Moitas gracias, señora Otero. A ver. Sí, boas noites. Pois, dende o noso grupo tamén vamos a absternos, porque si é certo que aplaudimos tal inversión por parte da Xunta e da Diputación para unha obra tan necesaria,
tamén nos crea moitas dudas, sobre todo cando se anunciou o inicio da obra para setiembre e cando as empresas de transporte viñeron a falar con nós dicindo que eles todavía non tiñan claro, nin sabían, nin nadie se había posto en contacto con eles pois o plan alternativo que teñen para ditas empresas. A ver, ao final os particulares pois máis ou menos buscaremos por onde chegar, pero claro, as empresas de transportes co inicio da primeira fase están bastante desubicadas. Entonces, nada, vámonos a abster por eso. Gracias. Moi ben, moitas gracias. Bueno, vamos a ver algunhas cuestións. Hai algunhas cuestións que sempre, pola experiencia que temos, sempre se resolven durante a execución da obra. Por qué? Porque certo que temos un proxecto, certo que hai unha dirección de obra, pero non é menos certo que cada empresa, ou en xeral, algunhas empresas, teñen unhas formas de traballar diferentes a outras. E iso, no momento que haixa unha xudicataria, tamén nos queremos sentar a falar para organizar ben todo ese traballo. Ninguén pode discutir que é unha obra na súa execución problemática, moi problemática. Os primeiros conscientes somos o goberno, pero sabemos tamén que hai que facela, sí ou sí hai que facela. Problemática porque xa me adianto que vai pasar, unha obra demandada porque Luís Ameste está feito un desastre e está cheo de fochancas e pasa por aí todo o tráfico pesado e as tubaxes están moi mal, polo tanto se reclama a obra, executamos a obra, vai haber críticas porque teño problemas na casa, porque temos problemas de tráfico, porque xera moito colapso e finalmente cando remate a obra, pois algo parecido pasou con Alexandre Bóveda, valoraremos todos o que se vai a facer coa obra. En canto a Festa do Marisco, bueno, estamos a falar de finales de setembro como principios de outubro. Estaremos por aí. O prazo de exposición para presentación de ofertas rematará a finales de agosto, principios de setembro. Se teñen que reunir as mesas, hai que facer valoracións. Non é un proxecto fácil de valorar, estamos a falar de máis de 2.600.000 euros, non? Por lo tanto, estamos valorando esas datas. Cal é o problema e a urxencia que temos? É que, como ben saben, esta obra está financiada por dúas subvencións, por dúas administracións ao 100%, e temos plazos que cumprir. De feito, xa hai un plazo que temos que cumprir a 31 de decembro deste ano. De aí a necesidade que temos, sí ou sí, de adxudicala xa agora e de empezar as obras en ese último trimestre do ano. Porque xa temos que certificar obra para a subvención. Nós temos falado, eu me sentei con unha das empresas máis importantes de transporte que se ve afectada por esta obra. Tuvemos unha primeira xuntanza e quedamos no momento precisamente que se adxudicara e ter unha reunión coa empresa, coa dirección de obra, coa policía local, ver como se organizaría o tráfico pesado, que non vai a ser nada doado, pero nada doado. Por qué? Bueno, porque unha alternativa que podría ser subir pola subida de Liñares, salir pola Siradella ou incluso ir hasta as Baladas e coller a carretera da Lanzada, eles, sobre todo as empresas que traballan con produto fresco, lles di que eso lles pode xerar retrasos que ás veces 20 minutos, 25 minutos no produto fresco para chegar ao mercado que teñen que levar o produto, pois é claramente definitorio, non é crítico. Bueno, quedamos en falar con eles tamén expuxeron varias alternativas. Unha delas, a que mellor veían, era que se regulara o tramo que vai dende a Avenida de Portugal hasta Borreiros con un carril aberto solamente para tráfico pesado, que se ordene e coordine con semáforos. Bueno, todas estas son solucións que hai que darlle durante a execución da obra e previa, sobre todo, cando xa teñamos unha empresa. E despois, sí, por suposto que non vou a discutir, non, o tema de que isto vai afectar a circulación do tráfico, sabémolo, pero a experiencia tamén di que, curiosamente, cando pechas unha rúa, pasou con Castelao, pasou con Alexandre Bóveda, pasou con Terra de Porto, pasou con desdoblamento de Beiramar, etc. Os vehículos sempre acaban buscando salidas e solucións. Eu tamén teño encargado o xefe da policía e a dirección de obra que estén xa cos estudios pertinentes para elo, como ben saben,
A obra se licita ahora, a idea é comenzar dende Praza de Arriba hasta Avenida de Portugal, unha vez de rematada, lista e preparada, empezar o seguinte tramo, porque lóxicamente non podemos abrir todo, non? E despois o tema da rotonda, como coñecemos, do cruce do Cura, intersección Luís Amestre, Avenida de Portugal. É certo que nós tiñamos previsto esa rotonda, pero se nos caeu ese proxecto cando desde Patrimonio temos un informe do Pexón que nos di que a casa, a vivenda que está ali no mesmo cruce, pasa a estar protexida por Patrimonio, cousa que a nós nos sorprende, porque esa casa está en plena ruína. Entonces, ás veces, as proteccións de patrimonio que nos, digamos, aten a todos deste xeito, pois nos sorprenden bastante, sobre todo unha casa clasificada como modernista, pero que no seu tempo debeu ser, pero que a día de hoxe non é. E iso, en principio, pois claro, bloquea, porque ao estar protegida ti non podes tocar. En todo caso, será unha cuestión que podamos falar con Patrimonio, pero bueno, eso xa pasaría por cambiar o catálogo de Patrimonio, Pexón, etc. Nós non a tiñamos catalogada na proposta, e iso foi unha imposición de Patrimonio da Xunta de Galicia. Polo tanto, condiciona o desenvolvemento futuro de toda esa zona, porque nós aí, dentro do Pexón, temos unha zona verde que dentro do estudio de detalle da execución da obra da finca, que todos conocemos, hai unha cesión de unha plaza pública por parte da execución da obra. Nós estamos de acordo, os propietarios tamén. Ahora, esta cuestión nos condiciona a todos. Isto non quita que podamos seguir negociando con Patrimonio paralelamente ao Pexón, pero claro, ahora mesmo con esta actuación, pois ou pode ser agora ou será no futuro, se realmente se aproba, no desenvolvemento dese suelo a desenvolver, porque aí sí que xa o tiñamos contemplado. En todo caso, aceptamos todo o que se traslada aquí, somos conscientes das dificultades e, sobre todo, somos conscientes que unha obra destas características que afecta a un vial estruturante fundamental do Concello do Grove, por onde entran e saen casi todos os vehículos, pois, lóxicamente, non vai a ser unha cuestión doada. Pero, bueno, as obras hai que facelas e creo que aquí sí que coincidimos todos que Luís Amestre é perentorio, urxente, reformala. E en todo caso, digo, recollemos todo isto e eu non discuto que cando se adxudique a obra volvamos a ter unha reunión todos os voceiros coa directora de obra e algunhas cuestións que se podan trasladar sin problema ningún e, por suposto, eu quedei coas empresas de transporte volver a sentarnos e, vos digo, con unha principal que traballa aquí no Grove xa tivemos un primer encontro e quedamos emplazados a que cando a empresa licitada, adxudicataria, perdón, xa se sepa o nome, pois sentarnos todos para organizar este traballo que vai ser complexo. Ben, non sei se ten algún comentario máis, se non procedemos xa a súa votación. Bueno, vale, como digo, se van a ser os tres, vamos a sacar isto adiante. Creo que é importante para o Grove sacar este proxecto adiante. Votamos, polo tanto, punto 3, expediente 1990/2026. Votos a favor, abstencións, queda aprobada por maioría de 7 votos. E tratamos ahora o punto número 4, expediente 140/2026, ditame sobre a resolución do recurso de reposición interposto por don Manuel Otero Vidal en representación de Escola Infantil Barquiño de Papel contra a denegación da bonificación do ICIO. Señor secretario. Na Comisión Informativa de Economía Especial de Contas, celebrado o día de hoxe, ditaminouse con 4 votos a favor do Partido Socialista, 4 abstencións, 2 do Partido Popular e 2 de Esquerda Unida e un voto en contra do Bloque Nacionalista Galego, a desestimación do recurso de reposición interposto por don Manuel Otero Vidal en representación da Escola Infantil Barquiño de Papel contra a denegación da bonificación do ICIO. Moi ben, este é un punto que é consecuencia do acordado no pleno anterior. Como saben, aquí hai un proxecto dunha escola infantil que solicitou a bonificación do ICIDO. Esta bonificación foi rexeitada no pleno e agora os promotores presentan un recurso. Este recurso ten un informe desfavorable da tesorera, polo cual a propia tesorera propón a desestimación deste recurso e é o que vamos a votar.
penso que o debate xa o tuvemos outro día, non sei se queren pedir a palabra, por suposto que a quen quera falar que o comente, pero sí que quero aclarar unha cuestión. Votar a favor deste punto será desestimar o recurso, ¿sí? E votar en contra sería estimar o recurso, é dicir, estar a favor do que pide o promotor. Para que nos quede claro a todos. A favor, desestimamos en base ao informe da tesorera e, polo tanto, non se acepta o que recolle o recurso e, polo tanto, non se acepta a bonificación. Votar en contra significaría estimar ese recurso e, polo tanto, dar pé a esa bonificación. Señor Noia. Bueno, boa tarde. Este asunto ven de volta a pleno porque as cousas neste Concello están, unha vez máis, sen definir ou definidas a medias que non sei que será peor. Por tal motivo, despois dunha fonda reflexión e debate activo, o BNG trata aquí de non cometer injustiza cos demandantes e a vez ser consecuentes co noso pensamento e o noso ideario. Por tanto, o BNG non pode facer outra cousa máis que aceptar este recurso como lexítimo. A defensa do ben común e a preservación e o fomento dos servicios públicos están no noso ADN como organización que aspira a gobernar e xestionar os recursos do noso país, sexa cal sexa o estamento. Moi ao contrario dos nosos actuais gobernantes que, por incompetencia, desgana ou intereses fraudulentos e persoais, amosan unha ansia privatizadora incontrolable se lle deixamos, especialmente no ensino e na sanidade. E aí está o quid da cuestión. O que subxace por debaixo de todo isto. Levamos máis de 15 anos solicitando a ampliación e modernización da gardería de Rons, sendo a última actualización na época do bipartito, cando na vez da galiña azul lle chamábamos Galescola. Aí está a clave en eso, señor Cacabelos, vostede ten algo de responsabilidade. Pois non tivo riaños a conseguir que a Xunta teña resolvido o grande problema que temos no noso pobo a respecto do cuidado e garda das crianzas nas etapas preescolares. Xa que son os nosos gobernantes na Xunta que nos teñen os medios a obriga de facelo, pero vostede ten a obriga de polo menos, presionar. Hai uns anos, cando xa as protestas lle chegaron ao pescozo, decideu facer un pai que, en certo modo, sempre estivo infradotado e segue sen evitar que crianzas mecas usen guarderías en concellos limítrofes. Pode vostede confirmar, señor Cacabelos, aquí a este pleno, que manterá este pai e aumentará as prazas durante, poñamos, 5 ou 10 anos? A vez de exixir da Xunta a ampliación e modernización da gardería de Rons, que é o máis desexable para este pobo? Pois seguramente dirá que non, que o pai costa cartos que non podemos asumir e que non son competencias nosas, e que non está na súa man, etc. Ben, entón esta escola, aínda que privada, pasa a ser de interese público. En mal que nos pese, o que nos resta por facer é exixir aos promotores o cumprimento do que propoñen unha vez acabado o estatus de interese municipal. Que se creen as 41 prazas, nin unha menos, a creación de emprego cun ratio de profesorado acaído a esas 41 prazas, que se fomente de verdade a nosa cultura e a nosa lingua, e todo isto sin que supoña un costo directo ás familias. Ese compromiso debe facerse efectivo e vixiado en vista de que os promotores presentan un recurso en perfecto castellano e falan de cultura inmaterial sen ter en conta que a cultura inmaterial do Grove é galega e en galego ou non é. O tema para nós está entón en que conseguimos con un voto desfavorable. E a resposta é que absolutamente nada, pois non cambiaría a realidade de que a Xunta continue subvencionando centros sen exixir ao galego en ningures. Porén, co voto favorable, podemos, polo menos, requerir desde o Concello que cumpran co que os fai de interese municipal. E todo isto non é a noso pesar. Se o que se pretende facer cumprir a ordenanza e ser xustos, ten que ser así. Rectificar é de sabios e obcecarse por conveniencia de tercos. Na acepción de terco, a actitude de manterse no erro sen cambiar de opinión. A nosa proposta é procurar que isto non volte a suceder. No propio informe de Tesorería se fala da conveniencia de modificar a ordenanza. Pero claro, a ordenanza está así, aquí e agora. Polo que se pode cometer un agravio comparativo con outras propostas futuras ou pasadas. Remediémolo,
Manuel mesmo inclúa na ordenanza un artigo que teña como cláusula fundamental que non exista ánimo de lucro e o cumprimento dos compromisos coa cultura e a lingua como elementos fundamentais para calquer tipo de bonificación como filtro básico para evitar este tipo de situacións. Para isto seguro que contará coa unanimidade da corporación. Completemos e modifiquemos a ordenanza para que non deixe resquicio a lecturas interesadas e oportunistas que fagan pensar que as normas se aplican segundo se faga a comprensión do redactado na mesma. Pois as normas, se verdadeiramente o son, deben ter primordialmente un carácter obxectivo e, por tanto, igualatorio. Mientras tanto, fagamos cumprir a norma tal e como a día de hoxe se entende. Do contrario, poderase nos tachar de discriminar entre cidadáns e iso nin é ético nin é xusto. Tampouco é ético e injusto como sería que despois de aprobado o estatus de interese municipal se incumpran por parte dos promotores as exixencias que de aí se derivan. Gracias. Moitas gracias, señor Otero. Sí, boas noites. En primer lugar, están poñendo YouTube no do vídeo do pleno que non se ve a cámara xeral e que, por tanto, non se mira o que vota cada grupo. Non sei se sigue sendo así. Vale, pois, hoxe volvemos a debatir este expediente como consecuencia dun recurso de reposición. Tengo que dicir que nos sorprende que a proposta que se trae este pleno sexa unha vez máis a desestimación do recurso. Sorpréndenos porque todos os que estivamos presentes no pleno anterior sabemos perfectamente do que se falou e tamén do que non se falou. No informe que hoxe se nos presenta afirmábase que no pleno anterior se valorou o especial interese ou utilidade municipal desta actuación. Sinceramente, creo que non estuvamos no mesmo pleno. No pleno anterior non se debateu o interese municipal desta escola infantil, non se debateu a falta de prazas, nin a conciliación, nin a creación de emprego, nin o proxecto educativo. O debate centrouse en que o promotor era unha empresa privada con ánimo de lucro e precisamente por iso sorpréndenos que a proposta de hoxe se traiga. Despois do recurso aparece un informe de 5 páxinas con argumentos novos que nunca formaron parte do debate: conciliación, emprego, cultura mariñeira, motivación e inexistencia de indefensión. O proxecto non cambiou, o único que cambiou foi a forma de intentar justificar a mesma decisión. A propia Tesourería afirma que o carácter privado e lucrativo do promotor non constitúe un requisito previsto na ordenanza, senón un criterio imperativo. Pero hai máis. A propia Tesourería tamén conclúe que sería conveniente modificar a ordenanza para concretar os supostos bonificables. Eu pregúntome, despois de tantos anos gobernando, e agora cando descubrimos que a ordenanza necesitaba ser modificada? A ordenanza foi modificada en varias ocasións e nunca se considerou necesario concretar eses criterios. E agora, precisamente, cando se tramita este expediente, recoñécese que sería conveniente modificala. Se realmente consideran que a ordenanza debe de ser máis precisa, modifíquena. Para o agora, para o futuro. O que non parece razoable é aplicar agora criterios interpelativos que non figuran expresamente na ordenanza para resolver este expediente. As regras deben aprobarse antes de resolver os expedientes, non adaptarse despois para xustificar unha decisión xa tomada. No informe tamén se afirma que a creación de 41 prazas de atención á primeira infancia é algo ordinario. Nos discrepamos. Isto sería certo se no Grove sobrasen as prazas, pero non é a realidade. Estamos falando dun municipio no que moitas familias teñen dificultades para topar praza e para conciliar. Pero hai moitos pais e nais que si teñen ese problema todos os días. E para esas 41 prazas non son algo ordinario. Son unha necesidade para este municipio. Estamos a uns meses de que remate a autorización do PAI. Eu pregúntome, vai afirmar hoxe neste pleno que a creación desta escola infantil non ten interese para o pobo do Grove? Vai dicirlle ás familias que 41 novas prazas non merecen ser declaradas de especial interés municipal? Para nós a resposta é clara, esta actuación si reúne un especial interese e utilidade municipal e por iso votaremos a favor da estimación do recurso. Moitas gracias. Moitas gracias. Permítame, en primer lugar, despois de escoitar as intervencións do voceiro do BNG do Partido Popular, que creo que son contradictorias en sí mesmas. Contradictorias totalmente. Fala a voceira do Partido Popular, acaba de dicir, aquí primeiro resolvemos cando se debe facer ao revés. Aprobamos e despois queremos acoplar as reglas aprobadas antes de resolver o expediente. E que acaba de dicir todo ao revés do que van a facer hoxe aquí.
como non está recollido na ordenanza este tipo de bonificacións para iniciativas privadas, nos sempre solamente se aproban as bonificacións para proxectos públicos e calquera iniciativa privada non se aproba. Non se modificación porque atado agora, e nós xa levamos, creo que casi 16 anos gobernando, creo que é a segunda vez que unha iniciativa privada pide unha bonificación do ICIO. A primeira solicitouna, foi unha empresa, solicitouna, tuvo un informe de tesorería e renunciou a ela, porque o informe, igual que hoxe, era de desestimar. Esa empresa era insuíña cando fixo a reforma para ser biomarín, con un ICIO de máis de 70.000 euros. E renunciaron. Entón, é pura contradición. Pero o máis contradictorio, señor Noia, é que non hai por onde collelo. Non hai por onde collelo que acabo de dicir vostede. Primeiro, que é un ben común, unha gardería privada, ben común, xestionar recursos, ansia privatizadora, fala de nós, fala da Xunta de Galicia, fala da sanidade, ansia privatizadora, estamos a falar dun proxecto privado, non sei se se enterou, é privado que estamos aquí a falar, non é un proxecto da Diputación, do Concello, da Xunta de Galicia, do Goberno, non, é unha empresa que ven a ganar cartos, claramente. Entonces, hai que informarse un pouco máis. Pedirá hoxe usted a Xunta mantelo pai? Bueno, pai creo que hasta o ano que ven non remata o prazo. Nós seguimos traballando, e o dixemos sempre, para acadar o obxectivo de ampliar RONs. Ampliar RONs. Certo que está un pouco bloqueado o proxecto da desafectación dos terreos en patrimonio do Estado, pero levamos semanas negociando con eles o tema. Parece que todo estaba listo xa para a resolución definitiva, pero ahora mesmo está aí pendente. Primeiro paso, desafectar os terreos. Segundo paso, pasan a ser urbanos. Tercer paso, Xunta de Galicia, hai que ampliar para dar a oferta pública que necesita, requiere o Concello do Grove. Pública. O pai non pode ampliar plazas. Hai que informarse, señor Noia. Non pode ampliar plazas, porque o pai é unha solución excepcional que o xerente do consorcio ofreceu aos pais e nais en aquel momento, cando se manifestaron aquí, e foron a ter unha reunión con el, a Santiago. E o que dixo é que se el alcalde os dá un local, nós excepcionalmente vos aprobamos un pai. Sabe que é un pai? Punto de atención á infancia. Sabe por que se aproba? Para concellos de menos de 5.000 habitantes. O Grove non ten dereito a un pai. Por que se aproba excepcionalmente pola Xunta de Galicia? Era unha boa pregunta que facer. Porque, curiosamente, a Xunta aos pais botounos de volta ao Concello do Grove e aprobamos un pai. Pai que, por certo, plazas máximas, 20, non pode haber máis. Son 20, un pai, 20. Non hai máis plazas para un pai. Por iso nós pedimos ampliar RONs. E xa temos falado cos técnicos e arquitectos da Xunta para ampliar RONs. E sabemos como hai que ampliar RONs. Entonces non se pode ampliar o pai. E é certo que é un gasto importantísimo, máis de 140.000 euros para o Concello do Grove, que non paga a Xunta, porque a Xunta botou o balón fora. O que fixo foi aprobar administrativamente o procedimento. Aprobar. Pero pagar para o Concello do Grove, que tampouco pagan os pais. Entonces, que me ven a contar? Alguén está facendo algunha aposta máis potente que o Concello do Grove por ofrecer plazas públicas? Ninguén. Estamos pagando máis de 65.000 euros para a guardería de Rons e 140.000 para o pai das monxas. 200.000 euros. En total, 95 rapaces e rapazas. E nos pide a nós esforzo, e nos fala de ansia privatizadora. Por favor, señor Noia, creo que hoxe moveuse un pouco do marco, erróneamente. Ademais, aquí non se está discutindo que se autorice ou non se autoriza a guardería, A guardería ten licencia, dada por este goberno, por certo, con moitísima polémica urbanística. E a ver que pasa. Porque está anunciada unha demanda por parte da comunidade de propietarios do edificio. Porque non sei se sabe que ese espacio
está en curso nun estudio de detalle que aí está a discusión xurídica, pode estar afectado polo decreto Cuíña ou non. E este goberno, por interés xeral, aprobamos cos informes pertinentes autorizar esa guardería. Autorizar a guardería. Esa actividade está autorizada. Que máis compromiso? Pero que ahora queremos que nos rebaixen cartos do ICIO. Por certo, cartos de todos. Donde está o ben común, señor Noia? Cartos de todos. Porque os 5.000 e pico, 6.000 euros de bonificación do ICIO son de todos. Son de orzamento, son para cubrir máis gastos. E iso é o que van a votar vostedes hoxe aquí. Favorecer unha empresa privada. Saben canta subvención ten esta gardería? Saben? 200.000 euros. 200.000 euros. E vostedes apoian a rebaixa do ICIO de 5.000, que pagamos todos os veciños do Grove. Isto é o que nos están contando xe aquí. Me alegro. Alégrome moito. E despois fala de discriminar entre veciños. Vostedes, agora, a ningún veciño, promotor ou empresa se lle ofreceu esta bonificación. Quen discrimina a vostedes? Por que hoxe a este sí e a outros non? Por que? E son conscientes do que van a aprobar, non? Otorgarlle unha rebaixa que é un aforro para a empresa. Non é un aforro para o Concello do Grove, é un perxuicio para o Concello do Grove. E vostedes defenden o ben común? Por favor, son conscientes do que van a votar? Contradictorios, totalmente. E me dirixo a vostede, porque hoxe vostede aquí, contradictorio co que defende o BNG. Totalmente. E iso de que defenden o idioma galego, a cultura galega, forma parte dos obxectivos que tiña que cumprir para que lle deran a subvención. Si non había subvención. O sea, xa ten subvención para montala e agora vai a ter tamén unha subvención do Concello do Grove a través desta bonificación. Maravilloso. Insisto, unha empresa privada que virá lícitamente a ganar cartos. Pero non aceptar esta bonificación, como vai facer o goberno, polo menos, non significa que a guardería non vai adiante. A guardería xa ten licencia. A guardería mañán pode empezar a obrar. Aquí nadie está negando que se saque adiante esa guardería. Precisamente, a pesar das problemáticas xurídicas que hai para otorgar esa licencia, que xa veremos se non acabamos en xuicio, a pesar desa problemática polo interés público que pode ter este tipo de instalacións, apoiamos os informes técnicos que valoran e respaldan esta licencia. Pero hasta aí. Ahora tamén unha bonificación económica. Porque este sí e outros non. A ver. Entonces, sinceramente, hai posicionamentos que a min cada día me sorprenden máis. Me sorprenden cada día máis. De tal forma que aquí quen sí está apostando firmemente polo público e o ben común é este goberno. Primeiro, adicándolle máis de 200.000 euros ás garderías de Rons e o Pai das Monxas, e despois non restando máis de 5.000 euros aos intereses colectivos dos veciños e veciñas do Grove. Que iso é o que van a facer vostedes. E despois virán as ansias privatizadoras, a xestión, o ben común, a discriminación. Pero, por favor, quen cree iso despois de escoitalos? Por favor. Eu creo que están a tempo de reflexionar e me dirixo a vostedes porque vostedes no pleno pasado creo que votaron o que realmente querían votar. O que pasa que agora, igual agora, alguén se dirixeu a vostedes e dicir, home, que a ver, no, é unha empresa, non nos esquezamos, é unha empresa, ven con ánimo de lucro, ven a gañar cartos. E xa ten unha subvención importante, non me quero confundir, ou do GDR ou do GALP. Ahora mesmo non sabría dicirlle que organismo é, pero creo que é o GALP. Entonces, con subvención e ainda por riba nos, bonificación do ICIO. Pois bueno, a partir de aí, claro, modifiquemos a ordenanza e despois, calquer veciño, calquer empresa, bonificacións. Xa me dirán como resolvemos o ICIO e como resolvemos os ingresos orzamentarios. Porque o ICIO
que é certo que está reactivando ese urbanismo xa o ano pasado, este ano está empezando a recuperar volumes de outros anos, é unha das partes importantes dos ingresos deste orzamento municipal. Entón, sinceramente, non acabo de entender estas posturas. En definitiva, alá cada un co seu posicionamento político, alá cada un coa súa defensa, e desde logo, eu se o quero dicir claro, hoxe, co que acaban de anunciar que van a votar, non están defendendo os intereses xerais, ni o ben común, ni o público. Así de claro. Abrimos unha nova rolda de intervencións. Señora Otero. Estou lendo textualmente o artigo 5, bonificacións, apartado A, un 75% sobre aquelas construcións, instalacións ou obras que sexan declaradas de especial interés ou utilidade municipal por concorrer circunstancias sociais, culturais, históricas, artísticas ou de fomento de emprego que xustifiquen tal declaración. Esta declaración, que deberá ter sempre carácter excepcional, correspondelle ao pleno da corporación mediante maioría simple, logo de solicitar o interesado. Nin pública, nin privada, expresa aquí. Non pon interés nin público, nin privado, si, entón, non o pon. Entón, e creo que sí que 41 plazas de guardería son de interés para este pobo, tal e como están, que a maioría teñen que ir a pedir plazas, eu concretamente, e deron máis antes fora do Grove que no Grove, precisamente. Entón, eu creo que sí é de interés. Gracias. Noia. Usted non se entera ou non se quere enterar dos argumentos que lle puxamos en riba da mesa. Deixamos a cousa moi ben clara, pero está claro que non se entera. E aconsello unha cousa, dixo yo, con toda a sinceridade, baixe un pouquinho o tono, porque esas cousas poden ir a contra a saúde. Baixe un pouquinho o tono. Aseguro que vai ir mellor. Mire, agora falanos dun ánimo de recaudación, pero eu, cando estou falando disto, ou cando nós discutimos isto e discutímolo en asamblea, non discuto eu simplemente traslado o que se di e os acordos a que chegamos. Nós, cando miramos e cando votamos hai 15 días ou 20 días unha historia, estábamoslo facendo votando si creíamos que isto necesitaba bonificación ou non, e votamos en contra, porque nós, tal como se plantexou isto aquí, efectivamente, decímolo na argumentación, non estamos a favor desto, cambiemos mañán a ordenanza, porque non estamos a favor desto. Pero o que non se pode é facer unha discriminación. E cando é unha discriminación é que, pois miren, os promotores encontraron un sitio por onde ir, e encontraron un sitio por onde ir, que é o interese municipal, non hai outra bola. E creo que deixamos ben claro que, bueno, pois aproveitemos que se puxo o interés municipal, e que a norma di, a norma, non o Bloque Nacionalista Galego. Por o Bloque Nacionalista Galego, esta norma tería ahora mismo algo que puxera sin ánimo de lucro. E iso faise mañán mismo para evitar máis suspicacias e malos entendidos. Vale? Non o puxo o Bloque. A ordenanza é súa, eleva aí anos, modificouse no 2023, ustedes tiñan maioría absoluta. Vale? En abril do 2023. Perdón, desde decembro de 2023, abril do 2021, as últimas modificacións. Esta ordenanza xa foi modificada. Logo non é tan complicado de modificar. O que non podemos é mirar de quen está facendo isto ou que está facendo isto, porque na ordenanza non o pon. É moi simple. É simple e llano. Non hai máis. Non hai máis voltas que darlle. Existe un ánimo de recaudación dado o importe, e non existe ese mesmo ánimo, por exemplo, hai 15 días ou hai 20 días, co tema da Xunta e a Iglesia. Que é curioso. A Xunta, a eso sí, a eso perdonámoslle o ICIO, 3.000 e pico euros, a Xunta para facer unha obra na Iglesia, que eu teño xente na familia que me vai á misa todos os domingos, non é un problema de catolicismo ou non catolicismo, é un problema de igualdade ou non igualdade. A Iglesia é un das maiores riquezas que hai no Estado español, que ademais,
non ten IBI, está exento do IBI, do imposto de sucesións e donacións, do imposto da renda, na que incluso se pode marcar cun X as persoas, cun X, as persoas que queran doar, o imposto de... A ver, que me está contando? Uns sí e outros non? Uns sí e outros non? Por qué? Por qué? Porque se neste caso é un promotor, é unha empresa privada que dixo a norma non o pon, porque non o pon, no outro caso beneficiaron unha empresa privada. Bueno, empresa. Vale, sin ánimo de lucro, pero privada é a que recibe, a que vai a ser beneficiaria desas obras. Entón non me este con historia, non me faja ponerme moi exaltado, porque tampouco quero, sinceramente, creo que isto hai no que levar con máis, ao final de contas, é o que é. Mire, o cambio de perspectiva, de ver as cousas desde primas diferentes, e coller o que máis compete unha vez visto e valorado, é o que nos fai ser mellores persoas. Ni máis ni menos. É ser mellores gobernantes. É rectificar é de sabios. Rectificar é de sabios. Así que non me veña usted, que non me vai fazer sentir culpable nin a mí nin a miña organización. Nós sabemos moi ben o que somos e o que queremos. Moi ben. O que hai que aproveitar esta ocasión é para que, aínda que lle veña dado pola Xunta o tema da cultura, etcétera, etcétera, pois nós que estamos máis cerca desa guardería, facer que se cumpla eso. Xa que lle facemos un interese municipal, facer que se cumpla multiplicado por 2. Facemos que se cumpla porque ten que, se lle damos isto é porque ten que cumprir isto outro. E desta maneira, por si, temos un pouco, digamos, agarrado o tema. Se non de outro xeito, non vai haber tema ningún, porque na Xunta de Galicia, desgraciadamente, o que é a cultura e a lingua galega non é un valor importante para eles. Para nós, si. Insisto, no BNG tomamos as decisións moi consensuadas e debatidas. E moi debatidas, Desde cando non debate vostede con a militancia do seu partido, que sempre me está a falar usted do BNG? E o Partido Socialista Obrero Español, desde cando non se reúne en asamblea de militancia? Nos reunimos hai 15 días, hai unha semana. Por favor, non nos dé lección, son. Gracias. No, lección ninguna. Eu teño un posicionamento político e ideolóxico e que o defendo aquí e acerto que a veces con vehemencia porque son así. Nin estou enfadado, nin cabreado, nin... Ora, e agradezco que se preocupe pola miña saúde. Perdón, eu non falo do traballo interno do BNG. Eu falo do BNG aquí no pleno, representado por 2 voceiros, vostede e a señora Galiñanes. A vida interna dos partidos políticos, lógicamente, se rixe cada un. Pero vamos a ver. É certo que a ordenanza non recolle nada deso. E por que nos guiamos nós sempre polos informes técnicos? Os informes técnicos por colaboración entre administracións, porque a obra, díxeno no pleno da Iglesia de San Vicente, non a fai a Iglesia, faina a Consellería de Patrimonio de Xunta de Galicia, en colaboración cos administracións públicas, obras públicas, reforma do mercado municipal, pabillón de Rosalía, reforma do tellado de Rosalía, pabillón de Conminiño, etcétera, etcétera, etcétera. Obras executadas, promovidas polo Estado, pola Xunta, pola Diputación, sempre con informe técnico se bonificaron. Por que nos desestimamos ou apoiamos a desestimación? Porque non estando clara a ordenanza, e xa lle digo, os casos de bonificación de ICIO privado, eu que lembre, son 2, en 16 anos, 2, modificar esa ordenanza por eso 2, o criterio que sempre se tomou desde a parte técnica era empresas a ánimo de lucro, non hai colaboración administrativa e, polo tanto, corresponde igual que a calquer veciño ou calquer outra empresa pagar o ICIO. Vostede hoxe, en algunha das súas propiedades, pide unha reforma de un tellado, vai ter que pagar un ICIO igual que calquer outro. Igual que calquer outro. Pois o mesmo lle estamos reclamando nós a esta promotora desta gardería, o mesmo. Non lle estamos reclamando nada que non lle pidamos ao resto dos veciños e veciñas do Grove, ao resto de empresas. Nada. É exactamente igual.
Entonces, por eso lle digo que entendemos que non é esa bonificación, e iso que se fixo así. E señora Otero, dígolle que a gardería vaise facer porque ten licencia, independentemente da decisión que tomemos aquí da bonificación do ICIO, non. Por lo tanto, este goberno non se está opoñendo a que non se faga esa gardería. Creo que o expliquei ben, pero volvo a repetilo. É precisamente porque hai un interés xeral, é unha actividade que pode ser a día de hoxe positivo ou grave, aí está, ten licencia. Non se está discutindo a licencia, non se está discutindo que a gardería non vai adiante, Estamos a discutir se ten que pagar máis ICIO ou menos. É que é o que estamos discutindo. Nós entendemos que ten que pagar o ICIO que pagan todos os veciños e veciñas do Grove, o 100%. Eso é o que nós defendemos. Igual que calquer outro veciño, veciña ou empresa que pida un ICIO. É o que estamos a defender. De tal xeito que non sei. E, por certo, señor Noia, outro erro. O Concello do Grove non ten competencias para controlar o cumplimiento das condicións establecidas. Quen ten que cumplir eso será o GALP e a Xunta de Galicia, que é, por certo, a que autoriza con informe sectorial a gardería, porque son a competencia autonómica. Nós, se cumplen os requisitos da subvención do GALP, será o GALP o que teña que controlar e auditorala, non? E facer auditorías, non o Concello do Grove. Para nada, que tamén están confundidos en ese tema. Entonces, eu xa pecho ese debate, xa vexo que o posicionamento que é. Pero é claro, aquí o que estamos falando é bonificar o ICIO que unha empresa privada con ánimo de lucro ten que pagar, cousa que no Grove nunca se fixo a un privado, é o que van a votar, e que quede claro que o interés xeral é a gardería, ten licencia municipal urbanística, ten os informes sectoriais da Xunta de Galicia e, polo tanto, van a poder facer e van a poder exercer a actividade. Iso non se debate hoxe aquí. Entonces non mezclemos debates. E, a partir de aí, volvo a dicir o mismo que dixen antes. Nós seguimos defendendo o interés público da gardería de Rons e do Pai das Monxas e o coste que nos supón a todos os veciños e veciñas ter aberta estas dúas instalacións públicas, que aí sí que podemos decir que son públicas. E remato, do mismo xeito que a futuro, imagine que a Xunta de Galicia amplíe a gardería de Rons. Lóxicamente vai pedir unha bonificación do ICIO, en colaboración con outras administracións, e creo que aquí estaremos todos de acordo en darlle esa bonificación polo interese que ten. Porque sin ánimo de lucro e porque é unha colaboración entre administracións. Ese é o posicionamento. Vexo que non se comparte. Tampouco pasa nada. Pero eu sí que quero que sexamos todos conscientes do que votamos e do que apoiamos. Señor Noia, 20 segundos, que non vamos a estar aquí ahora montando un carrusel de debate. Sabe que hai dúas intervencións por punto. Vou a dar a gracia de esta terceira intervención, pero xa, E creo que o seu posicionamento está claro e creo que o noso tamén. Entonces creo que xa non hai máis debate. 30 segundos, por favor, A ver. Me digo unha cousa por outra. Acaba de decir que é de un interese xeral e tal. Aquí o que estamos votando é o interese municipal da gardería, que eu sepa, eso é o que se vai votar. Eso foi polo que lanzaron o recurso, eso é porque ese recurso está en pleno. O que temos que aprobar é se ese recurso vai adiante ou non. É así, señor secretario, porque se é así, se é eso, ou aproba esa bonificación. Se se estima ou non se estima o recurso. Que quedamos claro? No, exactamente, que quedamos claro unha cosa, non estamos votando o interés da gardería, estamos votando a bonificación do ICIO, que volvo a dicirlle, parece que non me escoitan, o que estamos dicindo é, por eso lles decía, a guardería ten licencia, a guardería vai facerse, o único que estamos, por que foi a Comisión de Contas? Porque é un aspecto recaudatorio, un aspecto que afecta as contas do Concello, ao orzamento. Non estamos votando o interese xeral da guardería. É que se iso debate igual estamos todos confundidos. Esase votando a bonificación económica do ICIO. Concretamente, non teño aquí a cantidad, 5.000 e pico euros que non iban a pagar, ou que non pagarán, se se estima. É eso. Non é nada de interés xeral, nin as 41 plazas. Todo eso está xa dado.
Todo eso está dentro da licencia. E máis, por que piden a bonificación? Piden a bonificación precisamente porque teñen unha licencia municipal para facer ese proxecto. Non se está discutindo eso, non. Si así, claro que ahora entendo todo. No. A licencia está dada. 41 plazas. Ten un certo interese. Ten unha subvención do GAL. Imagínense o interese. 200.000, creo. Non podo aquí constatar, según me comentaron, pero creo que é unha cantidad importante do GALP. Entonces, vamos, pero ten unha subvención do GALP, eso sí, ten unha subvención do GALP. Entón, que teñamos claro, o que se vota non é un interés xeral, non é a licencia, eso está dado. O que se vota é, restamos non sei canto ICIO ten que pagar, non sei. Se isto é canto se expliden os 75, o sea que será 5, serían 7.000 e pico euros, 8.000, no? 7.000, un total de 7.000 euros. O que se está votando aquí é, quedan sin pagar 5.000 e vostedes só pagan 2.000. Iso é o que estamos votando xa aquí, non estamos votando outra cousa. Pero como que non? Señor secretario, por favor, aquí son... Sí, a ver, señor Otero. Non iba a intervir neste pleno porque xa tiñamos claro a nosa votación, además creo que deixamos claro no mes pasado, pero realmente o recurso o que pide é que o que se votou no pleno pasado non é acorde á ordenanza. O que hai que votar é se é de interés ou non. A propia ordenanza xa indica que se é de interés municipal xa se lle aplica o 75. O Concello non pode votar si ou non a bonificación. Eso que piden no recurso, que o que ten que votar o pleno é o interés xeral, e a propia ordenanza explica, o sea, di, se é interés, xa se lle aplica o 75, perdón, estou no uso da palabra, creo que é a única vez que pido, por favor, que se me respete. O que eles piden no recurso é eso, que a ordenanza é, se é de interés xeral ou de interés municipal, ten un 75% de bonificación. Entón, eso é o que se debería haber votado. Eso é o que piden os usuarios, co cual estamos de acordo. Tiñase que haber votado o interés, non a bonificación sí ou non. Fora deso, que creo que nadie chegou a saltar, porque a ordenanza, creo que falei na outra vez cunha concelleira do goberno, a ordenanza o que implica é a bonificación é para atraer obra. Para traer obra ao Concello, facilitar o que é atractivo de obra. Bien, de obra ao Concello, non pública ni privada. Unha obra pública, o sea, a Xunta tal non vai deixar de vir a facer obras ao Grove porque se lle reduzca o ICIO. Si é, as empresas privadas son as que deben, o sea, as que se poden beneficiar ou dicir, por vou facer unha obra no Concello do Grove porque teño a bonificación do 75. Eso é o que supón unha bonificación nunha ordenanza municipal. En esta é o que supón. Por cual, estamos de acordo ou non en que pois habrá que modificar a ordenanza, baixar a bonificación a un 50, un 40, un 30, o que nos dé a gana, o que decidamos entre todos, lógicamente, o que nos dé a gana, ou especificar se para a privada é un 50 e para a pública pois un 80, un 90, un 100%. Pero unha ordenanza, unha bonificación nunha ordenanza, en esta é para atraer interés de facer obra pública, obra pública ou privada, sempre me dá o tema público, pero pública ou privada. Lógicamente, volvo a repetir, a Xunta non vai deixar de facer a obra de Rosalía porque non lle damos o bonificamos o ICIO. Non vai deixar de facer a obra na igrexa de San Vicente porque non lle bonificamos o ICIO. Non vai deixar de facer na guardería de Rons porque non lle bonificamos o ICIO. Porque vai a invertilos igual. Porque non vai deixar de invertir por 5.000, 10.000, 20.000, 50.000 euros porque xa ten un proxecto, un presupuesto para eso. Lógicamente, aproveitase desa situación. E tamén, e peor aínda, son cartos que podían quedar no Concello e beneficiarse o Concello. E desta maneira aí sí que nos estamos perdendo. A outra indo a veciña pode invertilos na propia obra ou en melloras na súa cuestión. O que ten que ser é de interés municipal, sí ou non. Que despois hai un amplio abanico na que se poden votar as empresas. E hasta ahora foron dúas que foron hábiles a ir á ordenanza. Agora o problema é que ao mellor empezan a vir máis, como non modificamos a ordenanza. Pero eso é o que se vota neste pleno. Ahora mesmo é o recurso que di que tiña que haber votado o interés e non a bonificación. Listo, non vou intervir máis porque creo que xa está bastante debatido e creo que nos fomos, ou foste despois.
Bueno, discutido todo isto, procedemos, polo tanto, a súa votación. Voulle preguntar ao informático, pero... A Cámara Central. José, mira a ver se está o interruptor. Se alguén lle dou o interruptor. Pero aí, ten luz, a verde ten luz. Bueno, votamos ahora canto a votación porque despois chamarei a... Oh, espera, que me está contestando o informático, porque antes me dixo que non funciona. Pois... Sabedes que hai... vos está enfocando a todos, o debate sí que existe, o único que é a imaxe en xeral, pero bueno, eso non é a veces para que non podamos seguir e que o acta valga igual, porque todas as intervencións quedan grabadas e sí que vos... Vale, algo pasa que mañán ten que revisala. Vale, entonces procedemos, por lo tanto, a votar o punto 4, expediente 140/2026. O ditamen da resolución do recurso da Escola Infantil Barquiño de Papel. A votación é a favor e desestimar, en contra e estimar. Queda así claro, non? Vale. Entonces, votos a favor, abstencións, en contra. Ben, son 8, 7. 7 votos a favor, 8 votos en contra. Non temos mocións de urxencia, pasamos, polo tanto, a rogos e preguntas. Como sempre, solicitamos todos os compañeros e compañeras que queran intervir que pidan a palabra e despois os compañeros e compañeras de goberno que respondan ás cuestións que así o requiran e podan facer. Señor Meis. Hola, boas noites. Nada, quería preguntar como está o estado actual das obras da Rúa Batalla de Lepanto. Digo porque, varios veciños estas últimas semanas estánme dicindo que é un caos, eso non se sabe se é peatonal, se é a glorieta usa todo o mundo para dar voltas e despois ao estar todo ao mesmo nivel aparcan os coches nas portas das casas, aparcan nas portas dos garajes e está sendo un descontrol, por non decir xa que ata fai unha semana se empezaban a colar os coches dende o Pombal hacia... en sentido contrario, porque non había ningún sinal de prohibido, sacouse coa obra e ali era un escándalo. Entón, como vai a quedar esa rúa, porque ahora mismo a gran maioría dos veciños non saben como vai a quedar, si vai haber aparcamento, si non, si vai ser peatonal, ou que uso vai a ter esa rúa. E despois... creo que esta semana empezou a empresa de desbroces o mellor para as beiras rúas. Digo porque non sei se se está facendo un seguimento do traballo que están facendo, que aparte de desbrozar, que non se lle olvide recoller as ervas, porque hai beiras rúas que é un escándalo, que dá todo os toxos e, os matorrales, todo que tal, e quedan as aceras que si as ervas nos terrenos son cerillas, si cae un nada en eso, imaginadevos o que pode pasar. Nada máis, gracias. Perdón, moitas gracias, señor Otero. Sí, ben, boas novamente. Ao pleno pasado, iba a decir o mes pasado, non chegou ni o mes, preguntara polo tema de se se estaba facendo cumprimento da ordenanza de terrazas. Despois fixen outra pregunta, ciñeuse a resposta da outra cuestión, pero non de se se estaba facendo cumprir a ordenanza de terrazas neste concello. Entón queríamos saber. Noutra, que tamén fixen fincapé, tampouco respondeu, hoxe tivemos o dos postos das bancadas, queríamos saber, porque era o que fixemos tamén, pregunta no pleno pasado, era cando se vai sacar a licitación o posto fixo 19-20-21, que era o que era a cafetería daquela, que está habilitado como cafetería, o espacio para a cafetería. Entón, cando se saca a licitación, porque se nos aseguraba que estaban cos pliegos, xa cando estaba o anterior concelleiro de mercado.
E tamén pedíamos o tema das sancións a documentación sobre as sancións de locais de copas os locais nocturnos deste Concello, que xa leva pedido dende hai 3 anos. Por outro lado, como está o que está facendo o Concello co tema do aparcamento este famoso de San Vicente, que saleu nestes días na prensa, que volveu a abrir as súas portas cando ten unha resolución de peche, saber cal é o que está facendo o Concello, o que vai facer o Concello para dar cumprimento. Outra é sobre o aparcamento, o suposto aparcamento, ou intuición de aparcamento da zona das Pipas, ese aparcamento disuasorio. Pois estamos a finais de mes, sí que se lle botou iba a decir un xabre, un escombro, que non sei se realmente está permitido nesa zona allanalo firme con escombro. Creo que medioambientalmente non sería o correcto, igual temos problemas, pero nadie sabe se é un aparcamento ou non é un aparcamento, porque non se hai un cartel que diga aparcamento público, co cual os vehículos siguen saturando a zona das Pipas e sin utilizar. Onte mesmo, pois había 3 coches aparcados allí, estaba toda a carretera aparcados sin usalo. Por que? Porque non se sabe se é aparcamento público ou privado, entón non se usa. O mínimo era poñer un carteliño dicindo que hai un aparcamento disuasorio aí para poder utilizalo. Creo que entraba en calquera idea de calquera, pois podría entrar ese sentido común. Logo, creo que xa levan meses e meses reclamando, creo que hasta ese novembro do ano pasado, as luces do pabillón de Cominiño, que vai a volver a chegar a época non estival, cando o sol se agoche máis pronto, e os adestramentos. Preguntamos hai 2 plenos, preguntou outro grupo o pleno pasado, siguen sin solucionar este tema. Logo, o céspede do Monte da Vila, o pleno pasado asegurou que iba a haber unha modificación de crédito para aumentar o prezo, o sea, a partida, para poder sacar a licitación, pero non ven a pleno. Lóxicamente, ou ven ao extraordinario, ou hasta finais de setembro non podería vir, co cual, máis retraso para o cambio do céspede do Monte da Vila. Logo, en que grado de cumprimento está facendo o Concello coa responsabilidade que ten no control das colonias felinas. Vimos creo que no día de hoxe unha pequena crítica da asociación que colabora neste asunto, pero, volvo a repetir, e xa lle dixo moitas veces, é unha competencia municipal, co cual o Concello que ten a responsabilidade sobre este asunto. Como está o tema da obra, o terreo para as obras de vivenda pública na Teniente Domínguez, que se mercara ese terreo, entonces como está ese asunto? A solicitude dos terreos da Sareb, tamén con intención de facer vivenda pública, aprobado nunha moción de Esquerda Unida hai tempo. Volven os conflitos á praia de Conroibo, queríamos saber que está facendo o que vai facer o Concello para dar solución a apertura dese camiño público. Vou facer as máis escuetas. Baños detrás da lonxa porque non están abertos durante a tempada estival. Na festa do Carmen abriron aos propios da Comisión de Festas, pero, polo que me din usuarios, non está aberto en ningún momento. Co cual, queríamos saber por qué. O recurso de todos os meses, obra de hortos, cando comeza? Xa estamos cansos de preguntalo, pero seguiremos preguntando, e incluso mellor cando este feito, cando se este facendo. Logo, hai un veciño, o sea, veciños que deixanse, pero hai un que sí que presentou por 2 veces escrito no Concello en relación a algo que nós xa temos denunciado, que é as grietas no primeiro tramo da Alexandre Bóveda, que denunciábamos que se fixera cargo pola garantía de obra. Vostede dicía que eran grietas de dilatación, pero que hai unha grieta que incluso cando pasan os coches por zona peor que unha alcantarilla. Creo que o propio veciño xa di que pode contarlle os números de coches que pasan por esa rúa, porque cada vez que pasa, pois, lle sona como se fora unha arqueta, exactamente. Entonces, procedan a reparación desa rúa. Me imagino que agora mesmo garantía de obra nada, pero pois usen os recursos municipais para solucionalo, porque non pode quedar así. E falando de garantías, como está a garantía da obra do auditorio, o sea, a solicitude de reparación coa garantía de obra de todas as deficiencias do auditorio e do local social de Reboredo, porque nos tachaban incluso de
alarmistas cando realmente non se está facendo nada e sigue deteriorándose e caendo a cachos. E logo, cal é o motivo polo que 4 auxiliares da Policía Local que teñen que son fixos discontinuos por sentencia judicial non están traballando a día de hoxe no noso Concello, cando a sentencia indica que teñen que ser os primeiros en entrar no momento que se fai a solicitude de auxiliares de policía. Entón, queríamos saber eso tamén. E, por último, pedirlle, porque, bueno, creo que cada ano sempre lle digo o mismo, superase o ano anterior, este ano volveron a superar os 2 anos anteriores. Poñase pilas e, bueno, queda só un mes e medio de tempada estival. Adecente o Concello, por favor, porque, volvo a dicir, chegan tarde novamente, como a todos os anos, e cada vez peor que o ano anterior. As críticas son cada vez máis, e os que nos veñen con esas críticas, a maioría das veces temos que agachar a cabeza e marchar porque non temos resposta para darlle na situación en que se atopan moitas rúas. Eso, chegando tarde co desbroce, as limpezas, os colectores sin limpar, os colectores sin recoller, son exemplos de moitas das cuestións que obras que deberían estar rematadas, como a de Lepanto, Rúa do Peso, Rúa tal, que xa tiñan que estar rematadas porque eran para 3 meses, siguen dificultando o tránsito de veciños e de visitantes, tendo que facer números para poder chegar aos sitios. É realmente unha imaxe que consideramos que non merece este Concello e que debería, xa vai ser difícil dar unha solución porque moitos xa marcharon con esa imaxe, pero polo menos intentar que os que veñen agora intenten levar outra imaxe deste Concello, nada máis. Moi ben, moitas gracias, señor Prol. Hola, boas tardes a todos e a todas. Queríamos comunicarlle que, non sei se saben que o cartel que está no paseo que pon o Grove está aberto e despegado e pode producir cortes aos viandantes ás persoas que saquen fotos con eles ou tropecen con el. Tamén queríamos saber cando se vai a recortar a selva amazónica que hai detrás de Gravilla, porque os pais perden os fillos no medio da maleza, do alta que está. Fai uns meses anunciáronse unhas obras en Boivas, só se repararon 500 metros da intersección con Jaime Amezaga e o resto de Boivas vaise continuar ou quedan así, sin facerlle nada máis, ou hai que esperar a outra fase. E outra cousa que é repetitiva, pero é o que hai, as persoas queixanse do cheiro e deterioro que presentan e desprenden os contenedores da basura. Cando falamos das remanentes, quedouse en comprar 150 contenedores novos. Cando se van a comprar? É a primeira vez que tamén falamos deste tema. Habíase valorado que se iba a comprar un camión da basura que costaría sobre uns 400.000 euros. Pero en pleno, se nós non entendemos mal, o precio final serían sobre uns 320.000. Queríamos saber se se van a usar os 80.000 que non se van a invertir no camión en comprar máis contenedores para poder cambiar e mellorar os que están. Gracias. Moitas gracias, señora Otero. Sí, boas noites. Volvendo a escoitar as súas declaracións detalladamente cando foi o do incendio de Moreiras, creo recordar que decía algo así literal como que non vamos a aceptar ningún terreo que esté sin limpiar. Non vamos a aceptar. En esa zona estáse facendo unha senda, unha ruta dos burros fariñeiros. Entendo entón que están facendo unha obra pública con diñeiro público en fincas privadas as cales non teñen cedidas por parte dos propietarios. As cinzas da fogueira de San Xoán en Portomeloxo, porque din os veciños, ali fixeron como unha limpeza antes da fogueira e despois da fogueira as cinzas siguen ali. Estos días atrás, coas secas, tamén estiveron facendo limpeza na lavaxeira e creo que no esteiro e botaron ali as algas. Si todo eso non se vai a recoller, pois o propio que cada alga se este na súa praia e que non esa acolla de todas as veciñas. E falando desa praia, temos queixas de veciños pola malísima convivencia que hai con unha empresa privada de fora do Grove que organiza cursos de
surf, paddle surf, snorkel, retribuídas. De entrada, dignos que utilizan o local de veciños de Porto Meloxo para guardar o material e para utilizar a electricidade que ali lle fai falta para hinchar as tablas cada día que fan os campamentos que, polo que nos digo os veciños, pode haber entre 40, 60 e 80 rapaces. Entón, o primeiro é saber se teñen permiso do Concello para utilizar ese local e se pagan algo polos servicios que utilizan do mesmo. E despois queremos saber se teñen permiso de costas para o embarque e desembarque da actividade náutica que fan, porque, como lle comento, din os veciños que hai unha moi mala convivencia porque fan moito ruido, fan moito escándalo, molestan a xente que está na praia e incluso hai un veciño, unha veciña que un día lle pido por favor que moderaran o volumen, un dos donos, non dos monitores, lle dixo que se non lle gustaba que se fose para outra playa ou se fixese unha piscina na casa. Decirlle a un veciño que paga os impostos aquí, unha empresa de fora, en fin, entón queremos saber se esa empresa ten permiso do Concello para a utilización do local, se paga algo por el e se ten o permiso de costas para as súas actividades náuticas en esa praia. Despois tamén o camiño do Padre Sarmiento, non sei se o mantemento lle corresponde ao Concello ou lle corresponde á Deputación ou a alguén, porque está un pouquinho abandonado, entón había que darlle un repaso. E tamén queremos saber se está o Concello adherido ao Plan Básico Autonómico para a afección das masas forestales a limpiar. Eu mirei o mapa e chegaba como vao e non entraba no Grove, entón non sei se que estamos ou non adheridos. Despois tamén nos avisan de que hai uns cables a ras do chan na Avenida de Portugal, en frente á intersección con Carballeira. Tamén nos din que hai unha tapa de alcantarilla con un cono sinalizando unha baixada ali na subida de Beiramar hacia Correos, en esa calle. Tamén nos din se poden borrar as pintadas do campo de fútbol coas palabras un pouco malsonantes. E tuvemos que traer a pleno para recordarlle a ordenanza de patinetes que nos estaba levando, tuvemos que traer unha ordenanza de autocaravanas, pero para ir a multar a subida do Monte David, os coches que estaban aparcados na man dereita, aí foron rápidos. Queremos saber que vai facer o Concello co parking de San Vicente do Mar. Dinos que os baños públicos de madeira que están en frente á lonxa estaban botando agua para fora, non sei se eran aguas dos retretes ou se eran aguas do agua limpia do lavamanos, entón eso estaría ben sabelo porque estaba salindo hacia fora polo tubo. E tamén lles dixen no pleno pasado se non lles daba vergoña ver como estaba o pobo. A verdade é que quen pasou vergoña fui eu, como ben dio o compañero de Izquierda Unida, hai 15 días houve aquí unha regata en San Vicente do Mar na que, viñeron clubes de outros sitios, os que eu coñezo, e me decían do lamentable estado de decadencia que ten, en este caso, San Vicente do Mar, de xente que leva vindo anos ás regatas e que creen que un pobo como este non se merece ese aspecto. E pola miña parte, nada máis, gracias. Moi ben, gracias, señor Noia. Bueno, eu remato e como son o último, moitas das cousas xa se viron aquí, pero como teño escrita, pasín o traballo de escribilo, eu vou nas a soltar. Pero antes de nada, señor Prol, non me quita do cartel. Co tema do cartel do paseo, ese fui eu, de un principio, que primeiro me dixen que eso estaba roto, que había uns puntos rotos, dixo, con todo cariño, non? Que tiñan puntos rotos, o que fixeron foi sacar os puntos do lobo, o que fixo o goberno foi sacar os puntos do lobo, co cal debilitaron a estrutura do propio tal, e entonces, agora, sí, ves a que, agora que, claro, nun momento dado vai a sentarse alguén sin saber ou calquera cousa, cae de cabeza, ou un cría, ou que sea. Pero isto, vamos, desde que entrei aquí, creo que foi unha das primeiras preguntas que fixe. A cuestión é que, isto enlazo, ven un pouco así como de ardia, non? Vai un veciño, queixase tal e cual, hai que traer xardineiros. Xa podamos todo. Estes días acabaron de chapodalo. Desgraciadamente hai cousas que eu nunca acabarei de entender. Pero así son. Aula de estudios. Como está a cousa da aula de estudios? Hai
vai facer 6 meses, un ano, que xa estaba a punto, que xa tiñan a habitación, que había que solamente poñerlle o sistema e tal. Eu non sei, sinceramente non fun tampouco polas moixas, pero penso que eso non está funcionando. Por menos publicitar non se publicitou. Camiño da Xesteiriña, saleu onte e hoxe nos medios. Ademais de empezar a haber algunha interferencia por parte da propiedade da depuradora, cousa que eu dixo aquí, entre comillas, porque non o vin, nin o oín, pero sí que mo contaron. Parece ser que hai moi malos cheiros ali, e refírome a verquidos, e a bins, creo que lle chaman bins, esas caixas que deixan, contaminando tamén o que é a beira da praia de Conroibo. Bueno, isto xa denunciámoslo tamén, xa hai ano e medio e tal, o que pasa é que ou non está nas mans ou non se dan os pasos para que se solucione. É unha cousa moi reiterada. Esquerda Unida acaba de reiteralo, eu reitero de novo. Logo, a pregunta era de cantos efectivos de policía local e auxiliares dispón o Concello de Grove neste intre. O Concello de Grove neste intre. Porque ver non se ve a nadie. Autocaravanas, bueno, a nadie, vense unha parexa de vez en cando, non? Pero quero dicir que tampouco o que tiña que ser o que é, desde logo reducimos as cousas, claro, despois haberá remanentes a final de ano. Tema autocaravanas, estáse cumprindo a normativa recén aprobada? Estáse indo a multar a quen está mal? Porque eu sei de algunhas caravanas, por exemplo, na praia de Barcelos, que botou ali como 5 ou 6 días en riba da praia, non sei que pasa isto, en riba da praia. Bueno, hasta que avisaron a policía local, pero penso que a policía local debería facer un recorrido e revisar esas cousas. Esplanada do Corgo. A parte de sacar as árbores, algunhas árbores, sacaron tamén bancos moi usados. Refírome especialmente ao que está enfrente da rotonda, que era un dos que máis usaban a xente maior para sentarse para ver. Ese parece que non o van a poñer, non sei se van a poñer ou non o van a poñer. Despois xa falaremos largo e tendido do que nos parece o tema, a reforma esta que se fixo. O Grove cheira especialmente mal esta tempada. O calor fai que os contedores de lixo, estes calores, xa sucios, solten un hedor insoportable en algunhas horas do día. Vais a poñer algún remedio? Xa sei que tardas en licitar e todo isto, pero algún remedio, limpen os que hai. Nos derroces de Estoño, ata San Vicente, que parece ser que foi por onde empezaron, ao desbrozar non se recolle nada, senón que coas sopradoras espallan o lixo. Bueno, xo dixo antes Anxo. O lixo e as follas ervas acumúlanse nas terras da xente, nos muros das casas e das cunetas. Se cando ven un día de vento, todo eso emporcalla todo. E se veien un día de choiva, eso o que vai facer é taponar todo. Entonces, creo que sería máis lógico falar coas empresas que fan o recorrido, que fixeran unha recollida e logo un soplado. E logo, dúas preguntas rápidas. Temos o acordo co Concello, coa empresa na Avenida Teniente Domínguez? O que é ese aparcamiento? Falouse cos propietarios da Z5 por o tema das cancelas? Gracias. Moitas gracias. Pedido a palabra, señor Parada. Boas noites. Bueno, é verdade que o Luce de Cominiño pois non estivemos nada áxiles, quedarán agora cambiadas no mes de agosto seguro, empezará o curso escolar e deportivo coas luces reparadas. Non nos deu tempo a traer a este pleno a modificación de crédito campo de fútbol e seguramente terá que vir en un extraordinario xunto con outras cousas en agosto, porque é necesario sacar isto canto antes. O da empresa de fora que está, bueno, que desde logo comprou ora o que conocíamos nós como Hotel Terramar, está vinculada ao Concello, si é de fora. O que ten permiso do Concello e permiso que me solicitaron a min é para utilizar os baños para que non saturaran os rapaces
ni o Bar Porto, e que non sei como se chama agora, perdonade, o Bar Porto, pero conocemos nós como o Bar Porto, que non lle foran o sea, a contagotas continuamente os rapaces. Entonces, como esta é unha instalación municipal, a min solicitaronme permiso para poder ir ao baño e non molestar. Pareceume que podía ser axeitado sempre que o deixaran tal cual o atoparon polas mañás. Era a condición que tiña que limpar. Non teño coñecemento de que utilicen a electricidade, nin pa outras cousas, e o que mañá mesmo falarei con eles destas queixas. Non tiña nin idea. En canto ao ruído que fan, eu entendo eso, que os campamentos son molestos. Digo, sin máis, o que non poden ser maleducados. Digo, en eso estamos totalmente de acordo. Digo que, ao final, 60 rapaces porque teñen... Cando falei con eles, que foi en maio, xa tiñan cuberto todo xullo, parte de agosto, con 60 rapaces durante todo o verán, pero a convivencia ten que estar aí. A min a verdad que eso, cando os vexo por Rúa Castelao ou así, pues, bueno, ambientan coas actividades que fan, pero o que non poden é molestar. Falarei con eles desta queixa. Pintar o campo de fútbol ten que estar listo antes de empezar a tempada tamén, e a verdad que o dos escudos pintados con máis ou menos calidade ofenden pouco, pero as palabras que están aos lados témolo que solucionar canto antes. E esperemos que non nos dure outra vez o pintado 3 días, porque digo que isto, a verdad que é costoso, pero temos que sacarlo de aí, sobre todo eso, o dos improperios que están aí escritos. E a aula de estudios está todo instalado. A plataforma veñenos explicar o funcionamento esta semana que ven, pero se non a puxemos a funcionar durante o verán, porque necesitamos o espacio para a ludoteca que se fai ali durante o verán. A verdad que pode ser unha molestia a xente que está preparando posicións, pero co primeiro día de curso estará en funcionamento a aula de estudio, que é a terceira aula onde estaban, o sea, do edificio das Monxas, a terceira aula que está dentro do patio. As dúas da primeiras ocupas a fasal, e a terceira será para esta aula de estudio, e xa digo, temos que reunirnos coa empresa para que lle explique un pouco os técnicos como vai ir o tema das inscripcións, porque vai ir cunha plataforma, cunha app móvil para poder entrar e salir, e que lle definamos nós un pouco os horarios que nos interesan de cara a esta actividade. Nada máis, moitísimas gracias e boas noites. Moitas gracias, señora López. Boas noites a todos. Respecto ao da ordenanza de autocaravanas, ainda non está vixente. Pois o trámite di que tras 30 días hábiles despois da súa publicación, que foi o 19 de xuño, podrá estar vixente. Estamos no período de alegacións aínda e calculamos que estará vixente pois a partir do 4 de agosto, se todo vai ben. Gracias ao consenso que hubo no pleno, sí que se nos está trasladando que puido haber un efecto disuasorio. É certo que nos adelantamos cos cartéis dos horarios, sobre todo nas playas e en puntos conflictivos onde non hai firme. En eses casos sí se está multando, porque aí están os cartéis que avalan esas sancións. No resto dos casos, pois haberá que esperar a principios de agosto, se todo vai ben. Gracias. Gracias, señora Domínguez. Pregunto. Gracias, sí. Hola. Gracias a todos. Boas noites. Ahora. A ver, con respecto a algo que están reclamando os diferentes grupos, compañeiros, desbroces de beirarrúas. Agora mesmo están actuando 3 equipos totalmente diferentes. Un é o da licitación do Concello, que empezou a semana pasada. Outro é o da Deputación e outro é a da AXI, dependendo da Xunta. A AXI ten que actuar dende os 4 carrís, o sea, implican Isleta, Cuneta,
Carril Central e hasta a Iglesia de San Vicente do Mar, e ao mesmo tempo, teóricamente, hasta a Praza da Riba e hasta o Redondo da Toxa. Eso é competencia da ASE. Estuve revisando esta mañán coa arquitecta municipal e xa o venres, en días anteriores, co encargado municipal, co señor Fontoira, e bastante eficiente. Están facendo un traballo moi curioso e bastante ben. O que está fatal é o das estradas da Deputación. Neste caso, actuaron en Meloxo, xa dende a semana pasada, antes do Carmo e despois, chamamos a atención, chamamos a empresa para que viñera e si trasladamos as nosas queixas á Deputación. Porque, efectivamente, así desbroza calquera. O sea, tremendo. Esperemos que o resolvan. De feito, esta mañán volvemos a poñer en contacto con eles e aseguráronos que sí, que iban a vir detrás outra empresa, pero a empresa que está só ten contratado o desbroce. A limpeza non estaba contratada. Entonces, bueno, formouse un pouco de caos, pero hai boa voluntad de resolvelo e esperemos que se resolva canto antes. Con respecto ao grado de cumprimento do control das colonias felinas, sí, somos conscientes de que é competencia municipal, como non. Eu estes días, por un tema personal, pois non estuven, e o técnico de Medio Ambiente pois informoume onte do tema da prensa. Non tuvemos absolutamente ningunha advertencia, nin solicitude que eu sepa de reunión coas persoas que están levando o tema. O que sí que podo asegurar categóricamente o que se refleja na prensa é totalmente mentira. Penso que todos somos conocedores do que votamos e do que se aproba nos plenos. O ano pasado hubo un remanente para certas asociacións, a do Jatomeco. Hai moita colaboración desde o principio. Hai algún problema con algúns usuarios que queren todo, tamén é verdad, pero, bueno, pois este é un tema como a educación ou a sanidade, queremos que nos atendan, pero todo vai por procesos, non? Pero o cambio é abismal. Somos, así nos lo trasladaron os propios asociados, un concello modelo que de repente todo cambiou, porque si hai un gasto que poden ver a través das xuntas de goberno de gastos de veterinario e dos convenios. O ano pasado foron 8.000 e pico, se non recordo mal, señora interventora, para as castracións. Este ano aprobamos a mesma partida no remanente, estamos por firmar o convenio, pero aparte deso, eles incidían en que hai unha axuda da Xunta. A verdad é que explicamos que non merecía a pena porque non pode estar 3 mañáns o técnico de Medio Ambiente generando documentación, baixando documentación, subindo documentación para 100 euros de 13 ou 14.000 euros que había de gastos nese ano e que nos concederan 100 euros. Me parece que non é xusto, non é xusto. Por outro lado, hai 2 anos invirtíronse, creo recordar que 11.000 e pico de euros dunha subvención que o técnico, eu e a asociación, pero bueno, sobre todo o técnico, xestionamos co Ministerio e obtuvemos esa subvención dos poucos co índice poblacional a que lle concederon. Pois, lóxicamente, volvemos a presentarnos, non nos la concederon. Si, en principio, estaba concedida, así se lle informou, pero por motivo de esgotamento da partida, pois non chegamos a cadala. Non porque non se presentara a documentación ou porque non se solicitara. Así lle explicamos nunha reunión a asociación e quedaron conformes. Por outro lado, este ano solicitouse tamén a axuda da Deputación, que é un convenio igual co DACAN, para concedernos a castración de 100 gatos. Non obstante,
a través de conversas entre técnicos e o diputado, hubo algunha urxencia e xa se ejecutou antes do período que se nos adxudicou, que é a partir do mes de setembro, porque claro, explicamos eles fan unha labor inconmensurable, estamos agradecidísimos, nunca tivemos ningún tipo de problema, si discrepancias, si algunha, pero de repente isto, para nada. E están aí as cuentas para ver cantos cartos recibiron, as comunicacións da Diputación, os cartos da subvención do Ministerio, o sea, non hai nada que ocultar, vai as xuntas de goberno e o público. Iso sí, ahora mesmo estamos pendientes de firmar un novo convenio, o mesmo co ano pasado, cando teña resolto o técnico, volves a firmar e sin ningún problema. O sea, non entendemos este arrebato, vamos a denominarlo así. Baños detrás da lonxa están abertos. Eu onte a mañán fixen uso del, esta mañán tamén, de 11 a 9 da noite. Pode haber algún problema algún día puntual que non chega a persona a tempo por un atasco ou algo, pero están funcionando normalmente. As grietas da lexán de bóveda xa lle expliquín ao veciño e máis a empresa, en canto veñan a hormigonar, que é a mesma empresa que executou a obra, que é Marconsa, xa teñen previsto facer un corte aí e botar hormigón de novo. Local social de Reboredo. Hubo conversas entre a empresa, non se negou en ningún momento. De feito, desplaceime hasta ali para falar con eles e falaron, estáse facendo ahora mesmo unha obra ao lado e vai a facer esa empresa que está facendo a obra do lado. Teñamos un pouco de paciencia, pero sí que o van a cometer. Con respecto ao dos colectores, bueno, a veces as cousas son resesas, non? A semana pasada acadouse o 100% do lavado de todos os contenedores, tanto do Concello como os da empresa do RSU, e laváronse absolutamente todos. Desde algunha asociación empresarial, chamáronme para decirmo, e eu tamén teño que decir e apelar a un pouco de sentido común, porque algúns hosteleros siguen baldeirando o caldeiro. O sea, hai que poñer, non nos gusta, pero vamos a ter que facer revisións, e o técnico de Medio Ambiente está moi enfadado, porque, bueno, non se poden meter semejantes cantidades de basura en bolsas de papel. O sea, hai que metelo nunha bolsa que resista e que non deixe o contenedor recién lavado ao cabo de 3 horas exactamente igual. Penso que temos que contribuir un pouco todos, non? Esta mañán puderonme ver os veciños coa empresa dos desbroces para que acometera a limpeza ali en Virxen das Mareas, detrás de Volto. Obras en Boivas, asfaltados. Vai haber algún asfaltado máis, agora non lembro se o 100%, pero si vai haber algún máis no outro plan de asfaltados aprobado pola Diputación. Con respecto aos contenedores novos, o camión da basura e a máquina limpa playas, puntualizar que estamos pendientes de que remate o informe o técnico de Medio Ambiente, que está un pouco desbordado el solo, a verdad, e non para sacalos a licitación, ao igual que o camión da basura, que sí, son 320.000 euros, e o resto non é que o resto é para unha nova máquina limpa playas, que tamén se vai a licitar. En canto aos terrenos de Moreiras, sí que hubo, evidentemente, nós non podíamos licitar a obra sin os permisos pertinentes. Hubo cambios en algunhas parcelas de propietarios, que así se nos dixo, atendemos a todos, e que eu sepa, bueno,
a máis de que hubo quen firmou e despois cando veu non quería por ali que o quería por acolá e si que se aceptou e variouse algún tramo. Todos aqueles que se dixeron tanto a nós como técnico de medio ambiente ou a arquitecta municipal non tuvemos problema con ninguén. Mais hubo algunha hora que incluso dice que, bueno, está a técnica valorando porque lle interesa vender e que quede para o Concello. Do resto, todas as persoas que dixeron que había problemas, eu mesma e o técnico de medio ambiente con un que foi compañeiro noso, foi un domingo a mañán sin ningún problema, porque era verdad que había problemas, habían feito cambios despois de firmada a documentación e sin ningún problema por ninguna das dúas partes, ou das tres, ou das catro que estaban implicadas. O sea que se hai algún que se, por favor, que se dirijan a nós, tanto a min como ao técnico, sin ningún problema. Vamos, non sei se se refiere a ese tipo de cousas que estaban así sin... Pero non porque non firmaran, senón porque, bueno, hubo cambios. Recollo do cables na Avenida Portugal, me parece que son de Telefónica, pero mañá xa lle digo ao electricista que por favor que pase por ali. A ruta do Padre Sarmiento están agora os da Mancomunidade, que é o mantenimiento que teñen eles, pero bueno, están un pouco... teñen baixas tamén, accidentes e todo eso, e están con menos personal, entonces non chegan a todo. Si estamos adheridos ao plan de desbroce da Xunta. Por favor, se me poden aclarar unha tapa no cruce, me parece que na Rúa Ourense, pode ser? Xunta Pandemillo. Bueno, non sei se o viron, pero bueno, esta mañán xa estuveron marcando todas porque mañán van a tratar de arranxalas de novo. Os baños están abertos e, bueno, San Vicente do Mar, pois a verdade é que vais a proceder a un pintado. Temos unha subvención para realizar asfaltados, pero lóxicamente agora é prácticamente imposible, e se temos unha persona do máis provincia ali asignada a diario. A esplanada do Corgo sí que faltan bancos, vanse a poñer, faltan algúns elementos que traían defectos e sí que se van a implementar máis. O resto creo que non sei se me olvido de algo, pero vamos, sin ningún problema ya contesto. Penso que non do que eu señalei se refiere ás miñas competencias. Procederei a rematar algunhas das cuestións. En Rúa Lepanto está pendiente de acabar a sinalización, que non se rematou, esa calle vai pasar a ser peonil 100%, totalmente peonil. A ordenanza de terrazas, temos ahora mesmo unha policía asignada cunha actividade concreta que é urbanismo e medio ambiente e está facendo todas as xestións necesarias para que se cumpla a ordenanza de terrazas. Estamos en esa tramitación, falarei con ela. Bueno, como lles informaba na comisión, é certo que a licitación do posto fixo ese que nos comentaba Esquerda Unida, pretendemos sacalo xa canto antes e posiblemente na próxima comisión podamos xa traer todo o expediente. Isto dos expedientes de sancións a locales nocturnos, pois faremos unha recopilación e falarei con urbanismo e policía local, porque sei que hai varios locais que teñen abertos expedientes e varios con sancións, pero recopilaremos información para trasladarlle. Mesmamente o aparcamento do parking de San Vicente do Mar, é certo que hai unha orden de peche, hai informes da policía local, hai aberto un expediente disciplinario e na próxima xunta de goberno teremos que tomar as decisións. Sei que a propiedade presentou unha serie de documentación que non sei se a día de hoxe cumple técnicamente os requisitos para poder autorizar esa actividade e senón, lóxicamente, pois habrá que gestionar ou multas coercitivas ou tamén ordenar novamente o peche do mesmo, pero se hai informes da policía e hai un expediente aberto. Respecto ao aparcadoiro das pipas, é certo que nos empezamos con
acordo de palabra coa Comunidade de Montes, pero bueno, agora necesitamos que a Comunidade de Montes nos peche un convenio e un acordo para poder rematar. Aí queda unha segunda fase que é meterlle toda unha capa de xabre a condicionar o aparcamento. Mesmamente onte non o venres e hoxe a mañán falei co presidente da Comunidade de Montes, non sei se esta noite tiñan reunión para ver se somos capaces de sacar por fin adiante ese convenio, porque os terrenos non son nosos, e acabarnos a completar a obra e sacar adiante. Certo que co tema da vivenda pública levamos un certo impás, retraso de decisión, pero sí que o temos que sacar porque é necesario. Tomamos nota do camiño de Conroibo Xesteiriña, que preguntaron dous partidos. Para nós sigue sendo un camiño público, é certo que temos que actuar no rexistro da propiedade, pero sí que temos que tramitar, de feito temos o expediente aberto xa. Hortos, en principio, se non cambia nada, empezará a semana que ven. De feito, a idea nosa era intentar facer unha reunión cos vecinos afectados de Hortos esta mesma semana, posiblemente o mércores, pero non a temos ainda pechada, confirmada. Si podemos este mércores, se non, bueno, pois un día da semana que ven tenes reunión cos vecinos para explicar a obra, porque algunhas consecuencias ten. Temos reclamado unha cantidad económica de reparación estrutural dos daños do auditorio. Agora mesmo a empresa non contesta. Me dá a sensación de que vamos a acabar nun contencioso para resolver esta situación que xa se está alongando moito, que está perxudicando moito o uso do auditorio, principalmente por poñer un exemplo do uso do ascensor. Os 4 policías auxiliares está o expediente do chamamento aberto, pero é certo que hai un expediente que nos obliga a resolver unha indemnización a 3 deles. Ese expediente non está resolto. Hasta que non resolvamos este expediente non podemos completar o expediente do chamado para auxiliares de policía, que para nós xa deberían de estar traballando, pero bueno, esta semana confío en que se poda resolver e que finalmente se incorporen. Tomamos nota desa petición xeral de adecentar Concello. Creo que se está traballando en elo, posiblemente non coa rapidez que nos quixéramos, pero sí que estamos, bueno, asfaltados, pintados, desbroces, se pudera haber feito antes, pero se fixo agora. Cartel do Grove Paseo de Beiramar, estamos totalmente de acordo e vamos a resolver isto. As obras de Boivas, bueno, pois estamos pedindo tamén unha serie de axudas para un novo plan de asfaltados, a ver se completamos toda esa zona e algunha outra, e se non, bueno, pois nun plan de asfaltados, ahora mesmo é da Diputación polos temporais, pero hai outro que a ver se para o ano que ven podemos completar, porque, bueno, as partidas económicas dan o que dan e metemos as rúas que puidemos. Tomamos nota para a limpeza das cinzas da praia de Porto Meloxo pola fogueira de San Xoán. Xesteiriña, bueno, mesmo que dicía antes. O número de efectivos a día de hoxe na rúa son de 10, claramente insuficientes. De falo de efectivos da Policía Local. Se mellorou respecto ao ano pasado, pero o Grove necesitaría un mínimo de 17 policías. Temos 10 porque se incorporaron 4 que están de prácticas da Academia Galega de Seguridade e que empezarán a traballar como funcionarios a partir de outubro. Pero, bueno, e solicitaremos novas incorporacións porque, como digo, o Grove necesita moito eso. E a Z5, a pasarela, a Cancela, nos decían que tiñan unha autorización de Costas. Nos vamos a facer unha consulta con Costas ao respecto. E o acordo con a Avenida Teniente Domínguez era para o parking de uso do local de restauración. Bueno, estamos preparando desde a asesoría para pechalo, porque a empresa sí que se amosou disposta a pagarnos un aluguer mentras non saquemos adiante o das vivendas. Creo que si temos completado todas as respostas a rogos e preguntas, por lo tanto, non habendo máis temas que tratar, levantamos a sesión. Moitas gracias, boa noite.